para Docores. Moi bo día. Eu quero empezar esta intervención hoxe, primeiro, pois mostrando a solidariedade e o apoio ca traballadora infectada, con Teresa Romero, e co resto de profesionais da sanidade pública que, a pesares da nefasta xestión dos responsáveis do Ministerio, do Goberno español, e en este caso da Consellería de Sanidade en Galiza, conseguen sacar adiante situacións tan graves como a que hoxe nos ocupa. Eu a verdade é que estou sorprendida de que comparezca vostede aquí, señora conselleira, cando debe ser a primeira vez que comparece por algo que lle pedimos a oposición. Ben é certo que lle puxeron a coletilla a petición propia, non? Supoño que respondendo a esa consigna do Goberno español que unha vez, afortunadamente, saída de perigo Teresa Romero, hai que vir a todos os sitios posibles a tratar de convencer da magnífica xestión realizada de que todo está ben, de que todo está magnífico e a ver si cola de que esa situación ten algo que ver ca xestión que vostedes realizaron. E, pois, nada máis lonxe da realidade. Eu teño que empezar, pois, con unha crítica absoluta á cuestión, porque toda a xestión do tema do ébola foi un auténtico despropósito, unha xestión pésima e, dende logo, nin transparente nin nada que se lle parecera. Un exemplo de prepotencia, de soberbia por parte dos responsables, cando menos nas súas primeiras fases, de tal calibre que, dende logo, raya casi a estupidez. Foi de tal calibre que casi raya a estupidez e logo a mostrar a preocupación porque a relación directa de moito do que pasou con este caso do ébola ten a ver, aparte de con decisións políticas pouco injustificables, co desmantelamento da sanidade pública. Ten moito que ver con o desmantelamento dese hospital de referencia para enfermedades infecciosas, tropicais e demais, como era o Carlos III, e que prácticamente non había nada ali, señora Mosquera. Resulta incomprensible como se levou o tema. Eu non vou remontarme a como xurdou o ébola, non? Porque, efectivamente, podríamos falar longo e tendido do porqué. Quizáis tampouco de porqué, por exemplo, Cuba ten sobre 4.000 profesionais sanitarios desplegados en África, 165 mandados neste mes de outubro, e porqué os Estados Unidos mandan 3.000 militares. Non vou entrar hoxe nesa cuestión porque non teño tempo, pero daría para unha boa comparecencia. Non vou entrar polo miúdo, cando menos, en por que o Goberno español tomou a decisión de repatriar a dúas persoas en contra de todos os criterios médicos e científicos. Supoño que é porque coa Iglesia hemos topado, non? Bueno, pois, efectivamente, parece que non teñen a mesma consideración cando se trata de outro tipo de cidadáns, cando se trata dunha persoa como pasou o ano pasado, que estaba en Argentina, que se lle negou esa repatriación porque era moi caro, ou con un espeleólogo hai poucos días que tampouco se lle dou auxilio porque resulta que era moi caro. Bueno, pero a cuestión é, tampouco vou responsabilizar nin ao Goberno español, nin a vostede, señora Mosquera, do contaxio, efectivamente, non. Pero si da xestión posterior, que fixeron do tema. E esa xestión posterior foi unha penosa imaxe de descoordinación, de silencio, de responsabilidades e desconfianza cos empregados sanitarios, esos que tanto lles gusta loar, pero en canto poden, intentan responsabilizalos das súas meteduras de pata. Foi, dende logo, outro espectáculo de buscar responsables, dende logo, donde non os había, o cal nos recorda, en este caso, intentou responsabilizarse a Teresa, en outros casos intentouse responsabilizar ao capitán do barco de Prestige ou ao conductor do Albia. Dende logo, unha actuación moi recurrente por parte do Partido Popular. Resultou, dende logo, indignante e mesquiño trasladar intentar ese trasvase de culpa hacia a traballadora infectada, negando unha vez máis a realidade. A imaxe dunha ministra de Sanidade patética, balbuceante,
Foi inenarrable o espectáculo que deu e o que tuvo que asistir toda a poboación. Inenarrable, señora Mosquera. E a cuestión é que foi inenarrable o que fixeron e inenarrable o apoio por acción ou omisión que lle dou o resto do goberno español con Rajoy á cabeza e o goberno galego, porque eu non escoitei que vostede puxera o máis mínima crítica respecto do que se estaba facendo. A máis mínima crítica. Pecharon filas como fan sempre diante dun espectáculo do bochornoso que estaba a ocurrir. E diante desta desfeita, a mí tampouco, ao BNG tampouco nos extraña que vostede non dixera nada, porque aquí en Galiza estaban facendo absolutamente o mesmo. A xestión que se fixo aquí foi moi semellante. Improvisación, mentira, propaganda. Vostede, señora Mosquera, primou a propaganda diante de dar solucións. Primou a propaganda diante de dar solucións. Unha total falta de coordinación, falta de comunicación cos profesionais, cos representantes sindicais, non reuniron os comités de seguridade e saúde, hasta moi entrado o tema, señora Mosquera, non o reuniron, nomeou evidente ao Meixoeiro como hospital de referencia en casos de ébola, cando os profesionais tiveron que enterarse polos medios de comunicación. Os profesionais enteráronse polos medios de comunicación. Fixo ese anuncio sin que o superan e sin que os profesionais estuveran nin formados nin informados. Vostede foi correndo ali a quitarse a foto, moi vestidiña de verde, cas súas calzas e co seu gorriño, a ver as unhas instalacións que media hora antes non había nada en elas, eran despachos ou uso que estaban sin habilitar. No mes de agosto, señora Mosquera, o espazo do Meixoeiro que vostede dixo a bombo e platillo que iba a ser o hospital de referencia estaba sin habilitar. Hai grabacións de profesionais que aseguraron que unha hora antes estaban correndo por todo o hospital para levar o material para que ali parecera que había algo, que había unha zona de referencia. Vostede foi ali a quitarse a foto, primou a propaganda en vez de dar solucións. Tuveron que levar o atrezo para que vostede pudera filmar a película de que todo está ben e todo está controlado. Os profesionais manifestándose en todos os centros sanitarios, alarmados e indignados, porque cando vostede falaba de equipos de máxima protección que tiñan na maioría dos centros, a realidade é que ese material era inadecuado, señora conselleira. Resulta que cando vostede falaba de equipos de alta protección, o que tiñan era isto. O que tiñan eran isto. Mire, este é o material que tiñan nun centro de urxencias hospitalario de Galiza. Cando vostede decía que eran equipos suficientes, tiñan isto, que era moi parecido ao que lle mandou aos centros de saúde. Equipos normais, batas, estériles e luvas. Vostede considera que isto é adecuado, igual que considera que estas gafas e que esta tal era o axeitado? Pois isto era o que teñan nos centros de saúde. Igual que cando vostede di que todo estaba preparado, que mandaron o 29 de setembro aos centros as ordes para que todo estuvera en orden, mira o que estaba colgado nun servizo de urxencias dun hospital de Galiza, da súa responsabilidade. Como sabedes, o persoal de admisión de urxencias somos o primeiro contacto cos usuarios dos servicios de urxencias. Dada a alarma ante posibles casos de enfermos de ébola, cos que debemos evitar calquer tipo de contacto, procederemos, en caso de que chegue alguén, en primeiro lugar, a preguntarlle que lle pasa. E no caso de manifestar síntomas de alarma, indicar que espere na entrada, nunha esquina que logo habilitaremos. Isto é o que estaba a mediados de outubro nun centro hospitalario de urxencias, señora Mosquera. Según vostede, todo estaba ben, pero isto era a realidade do que estaba pasando. Vostede asegurou que había 500 profesionais formados. E resulta que, por exemplo, o persoal da UCI do Meixoeiro, que vai ser o hospital de referencia, empezou a recibir formación a semana pasada. A semana pasada, señora Mosquera. Para que as cousas funcionen, ten que haber, primeiro, protocolos fiáveis e que non se cambien dun día para outro. E non hai protocolos fiáveis, señora Mosquera. Segundo, que se practique cos equipos de protección individual, cos EPIs, que se practique con eles. E resulta que a día de hoxe esa práctica prácticamente non existe, porque moitas das persoas que están dando esa docencia que acaba de empezar non en agosto nin en marzo, señora Mosquera, resulta que nunca traballaron con estes equipos, e que
bueno, pois saben, o que vostede lles trasladou é que diante da situación de pedir formación e información que fixo vostede e a súa consellería, decirlle que había un protocolo colgado na web da consellería e mandarlle un protocolo escrito tanto para a intranet como logo para coñecemento da poboación. É dicir, buscadevos a vida, foi o que vostede lle dixo aos profesionais, señora Mosquera. E agora queren deixalo todo ao albur, remato, señora presidenta, de que Galiza prácticamente non hai risco, pero non será, dende logo, polas medidas que a Consellería ten tomado, señora conselleira. Se pretende decirnos que non hai perigo porque estamos preparados, está mentindo. Remate, por favor, señora nos quere Prado. decir que non hai perigo porque resulta que África está moi lonxe e ao mellor non chega nada aquí, entonces será unha temeridade por parte de vostede. E logo seguirei dicindolle algunha cousiña, señora Mosquera.